Presidenta. Pois unha vez máis, desgraciadamente, ante a ausencia de medidas por parte da Consellería de Sanidade para mellorar as condicións laborais e a situación dos puntos de atención continuada do noso país, traemos unha proposición non de lei a debate a esta comisión. Unha proposición non de lei que se enmarca precisamente tamén nese inicio da folga dos compañeiros e compañeiras dos puntos de atención continuada do Servizo Galego de Saúde, que desgraciadamente deu comezo onte, e digo desgraciadamente porque a pesar de levar moitos meses demandando unhas melloras que son mínimas, que son claras e que están ben explicadas a estes grupos parlamentares, pero sobre todo a Consellería de Sanidade, non se ten tomado ningún tipo de medida. E máis, non se ten comezado nin tan sequera a negociar, porque a pesar das xuntanzas que se teñen dado, certamente, entre a Consellería de Sanidade e os representantes dos PAC, non se ten feito con ánimo de negociar ningún punto. E a día de hoxe é imposible que se den ningún avance porque a Xunta de Galicia non se move do seu plantexamento inicial. Xa trasladamos noutras ocasións as condicións nas que se traballa nestes PAC e levamos anos denunciando o risco e a posibilidade de risco naqueles centros que contan con tan só un equipo dentro da súa plantilla. Isto, desgraciadamente, tamén foi advertido polos compañeiros e compañeiras en todos os meses que levan protestando e reuníndose cos distintos partidos políticos, sindicatos e forzas que entendían que podían axudar a mellorar esta situación e axudar nesa negociación coa Consellería de Sanidade. E, desgraciadamente, o outro día voltamos a falar con eles, nos decían que o desenlace que aconteceu na Estrada era bastante previsible, xa dixemos nós tamén aquí, e que non querían caer no de que xa se lle advertiu, xa se lle dixo, pero a día de hoxe siguen nas mesmas condicións e este caso podería ter acontecido moitas máis veces e podería terse dado en moitas máis ocasións. As solicitudes que xa son coñecidas por todos os grupos parlamentares e fan referencia ás condicións nas que teñen que enfrontar un traballo moi difícil que, repetimos, teñen que facerse cargo tanto de atender as consultas, os domicilios, como, evidentemente, salir a todas as saídas coa ambulancia do 061 na que son requeridos, nunhas condicións nas que, ademais, non hai equipamento suficiente, nunhas condicións nas que non se dota a todos os puntos de atención continuada de equipos completos, hai equipos que están incompletos nos que un profesional de enfermería ou un profesional de medicina non se corresponde con outro compañeiro ou compañeira, e na que moitos dos centros quedan, ademais, desprovistos de máis dun equipo. Nestas condicións hai que sumarlle a situación retributiva, a situación laboral, a situación de non cumprimento desas condicións que levan un retraso dende o ano 2010 a hora de abonar a totalidade do salario, é dicir, todo o que lles pertence por facer esas noites, esas gardas, esas festividades, e, evidentemente, a situación de non cobertura que se dá no resto do Servizo Galego de Saúde, en moitos casos, dos permisos dos profesionais. Esa situación causa un marco de penosidade á hora de falar das condicións laborais, pero un marco de perigosidade á hora de falar do propio servizo, porque os profesionais son magníficos, fan todo o que poden, pero non poden suplir as carencias estruturais de profesionais que ten o propio servicio. Levan moito tempo, ademais, reclamando a necesidade dun plan de continxencia que dé saída ás necesidades de persoal que se poden dar nos puntos de atención continuada. Nalgúnha ocasión aquí falamos da problemática das voluntariedades á hora de escoller precisamente as quendas de traballo. O grupo maioritario votou en contra de eliminar esas voluntariedades cando existían, cando había profesionais suficientes como para organizar o traballo. Non só non se eliminan, sino que non se eliminan, pero tampouco se aproveitan para facer o plan de continxencia. O resultado é un absoluto caos no que en moitas ocasións as persoas teñen que doblar turno, quenda, como xa se explicou aquí, incumprindo as normativas en materia de traballo e, ademais, imposibilitando a conciliación da vida familiar e da vida persoal e laboral e trasladando unha situación de total vulneración dos dereitos laborais destes profesionais. A maiores desto, algo que é bastante vergonzoso e que xa denunciamos nesta comisión, que é a vulneración dos seus dereitos
de dereitos básicos dos propios traballadores cando se fan recuperar as horas derivadas das incapacidades temporais ou dos permisos polo falecemento ou enfermidade dun familiar, facendo que obviamente teñan que dar ou facer moitas máis horas para poder recuperar as que se lles conceden, entre comiñas, por mor desas incapacidades ou deses permisos. Teñen por escrito na proposición de lei, non de lei, todas as reclamacións que son as que xa temos discutido noutras ocasións e que fixeron como proposta de mellora de condicións laborais dos puntos de atención continuada dende o inicio do conflito, dende o inicio destas reclamacións nas que decidiron organizarse os traballadores e que a día de hoxe siguen sin ser atendidas por parte da Consellería de Sanidade. Nós entendemos que é hora xa de que os grupos parlamentares, na súa globalidade, pero tamén a Consellería de Sanidade, tomen conciencia da necesidade de mellorar un servizo que é indispensable, que non atende urxencias banais, que atende todo tipo de urxencias, que ten que dar servizo a zonas que en ocasións están afastadas dos puntos de urxencias hospitalarias, que ten tido un incremento de frecuentación, en parte tamén polo maior coñecemento deste servicio e en parte tamén pola propia saturación dos servicios de urxencias e dos servicios de atención primaria do noso país, e que ten que responderse cun incremento, dende logo, de persoal, cunha mellora das condicións laborais e, dende logo, cun incremento e unha mellora das condicións nas que se dan estes servicios que, repetimos, son claves tamén para a atención inicial, para a atención que se pode dar ante calquer tipo de urxencia e que se non se cubre, se non hai calidade no servizo, se non hai recursos materiais, se non hai recursos humanos suficientes, corremos o risco de que volte a acontecer unha vez máis algo como que aconteceu na Estrada. Temos coñecemento por parte dos traballadores e traballadoras de algúns casos nas últimas semanas nos que o desenlace poido ter sido bastante complicado e esperemos que non de morte, pero sí no que hubo algún problema nalgún punto de atención continuada do noso país. Non queremos que volte a acontecer algo así, queremos que a Consellería de Sanidade se sente a negociar os puntos e voltamos a solicitar que se atendan as reclamacións mínimas que están por escrito, que todas temos destes compañeros e compañeras, que son o mínimo que se pode ofrecer a uns traballadores que se fan cargo de algo tan esencial e tan básico como é a atención das urxencias no noso país.